Ola, boas tardes. Son Ana, de MIC3 Equipamento. Presento os meus compañeiros, Iván, que é o carpinteiro, instalador. E Bruno, comercial. Preguntaré, pois, que facemos? Bueno, como dice aquí o eslogan, obviamente, creamos espacios de traballo, con un mobiliario e uns complementos adaptados ás necesidades de cada cliente. Danos igual que sea unha oficina, que sea unha tenda de roupa, que sea unha cafetería, que sea un xeriátrico. Este é o noso equipo, como vedes. Contamos, pois eso, con 35 anos de experiencia entre os tres. Un máis que outro, sí, exactamente. Como vedes, bueno, adaptámonos ás túas necesidades, ao teu presupuesto. E sobre todo traballamos moito que é mobiliario a medida. Porque moitas veces, pois, bueno, os nosos fabricantes non se adaptan ao que o cliente nos pide. As nosas solucións, bueno, como xa levamos casi un ano no mercado, montando instalaciones, fixemos un pequeno reportaxe, pois, bueno, con instalaciones das que xa levamos feitas, vou explicando un pouquiño como son. Bueno, aquí temos mobiliario a medida. En este caso son mobiliario, é unha sala de xuntas, e aparte, bueno, pois ese armario que está aí adaptado ao hueco, no cal Iván lle sacou, estaban os enchufes detrás, Iván sacounos para adiante para que podan acceder a eles para conectar cousas aí. Aquí temos unha aula de formación, no cal, bueno, vai un mobiliario polivalente, que son as mesas esas de rodas, que son moi adaptables a todos os espacios. Pódense combinar, aí, bueno, están postos rectas, pero deixanse facer varias formas, mesas de reunións, un pouquiño de todo. Aquí temos, bueno, tema de todo de estanterías, sempre para almacenar, obviamente. Aquí temos, bueno, varias instalacións que se fixeron, unhas destinadas a recambios, onde van pezas, outras destinadas a almacenaxe de libros e outras a almacenaxe de zapaterías. Aquí, como podedes ver, nalgúnas incluso adaptou Iván caixones, cando se queren guardar cousas para que non lles entre o polvo. Bueno, como vos comentaba, do mobiliario a medida, en este caso foron uns mobles que se fixeron a medida para a casa dun cliente. Como vedes, van de suelo a teito, sempre se procuramos, sobre todo Iván, cuidar os detalles, en ese caso adaptouno moi ben aí as cornixas, e outro que vai, é un aguardillado, fai bastante escaleira, entón adaptouno moi ben, a verdade é que quedou moi bonito. Aquí temos, bueno, outro coworking que se montou. Estas mesas foron diseñadas e o sistema de cables por Iván, que o adaptou. Porque, bueno, os fabricantes que tiñamos eso, a veces teñen as medidas e outras veces non. Neste caso, as medidas que había eran moi grandes, entón aquí o que fixemos foi reducir, facer esa tapeta para pasar os cables dunha maneira que, como vedes, a mesa queda totalmente limpia para poder poñer, bueno, ordenadores e demais, sin que queden os cables todos á vista. Aquí temos outro tema dos que traballamos, que son as instalaciones comerciales. Como podes ver, un antes e un despois. Esta é unha tienda de suministros médicos. Entón, o que fixemos, bueno, o que nos pediu o cliente era arriba toda exposición, e despois na parte baixa van todo uns caixós moi grandes con separadores para poder ter clasificado todos os seus produtos. Con mostrador, bueno, e o armario atrás, que vai todo un armario empotrado a medida, e abaixo elevar archivadores. Esta é outra instalación comercial que colaboramos cunha decoradora en Sarria, no cal, bueno, pois lle deu un cambio de look á tienda, remodelando un pouquiño o tema de suelos, fixeron as portas de graneiro, tema de estanterías para colgar roupa. Aquí temos outra instalación, en este caso, o tema de cortinas. Aquí o que se fixo, que tiña a nave, tiña por fora uns vinilos, rascause esos vinilos todos, non se cambiaron os cristales, non é que estuveran a sucir o vinilo. Co cal se conseguiu, bueno, os efectos que vedes, e despois con estores de suelo a teito. Aquí temos un mobiliario, en este caso foi para un concesionario, o cal, bueno, deuselle unha imaxe distinta, tanto as oficinas como os despachos, con as mesas de xuntas. E aquí temos mostradores a medida, que é o noso forte tamén. En este caso, bueno, pois son
mostradores feitos a medida, en este caso era bastante grande, de 4 metros e pico, e combinamos distintos materiales, porque, bueno, as necesidades do cliente así o exixían. Por un lado foi o laminado, que é toda a zona blanca, e por outro lado o fenólico, que ao ser moi resistente e non ter problemas de humedades, vai moi ben adaptado aquí. Aquí temos outra instalación que se fixo, en este caso foi unha notaría en Ribadeo, o cal, bueno, fixemos mamparas, división de espacios, con mobiliario dentro das oficinas, salas de xuntas e armarios. Aquí temos, bueno, outra instalación, que isto é tema de taquillas e vestuarios. Aquí temos, bueno, as que son as taquillas metálicas para vestuarios, cos bancos, en este caso con teitos inclinados, para as limpiezas, e o que a parte de cabina sanitaria. Aquí temos máis mobiliario a medida, con tema de estanterías, estantes regulables, sempre regulables, para que poidas adaptalo según as necesidades de cada momento. Aquí temos outra instalación, en este caso en Cantabria, que se fixo, no que se pode ver, bueno, pues, a división dun espacio, donde se monta unha oficina con falso teito, con suelos, cristales, ventanas, os mostradores e as portas correderas para separar o que é a parte do taller do que é a parte da oficina. Como veis, estas portas correderas simplemente levan unha guía no suelo, porque ao ser unha nave con detractores, teñen que pasar dun lado a outro. Entón, se levan perfil por arriba, non valdrían. Aquí temos outra instalación, en este caso, bueno, un cliente que temos que ten todo o mobiliario corporativo. Que pasou? Que pechou o proveedor, co cal tuvemos que facer as mesas tal cual como as tiña el. Adaptamos unhas mesas como as que tiña, no cal non se nota a diferencia de cal é a que fixemos e cales son as que tiña el. Ben. E para rematar, outro dos temas que levamos, que é o tema de hostelería. Este é unha das últimas que fixemos, fai unha semana que se acabou, que xa está inaugurado, no cal, bueno, podedes ver o tipo de mobiliario que se puxo co decorador. Bueno, e este é un pequeno resumen do que levamos feito todo este ano entre os tres. Simplemente eso, nada. Agradecervos, aí están os nosos datos, agradecervos a tanto o espacio hoxe, como a Úrsula, como a miña mentora, a oportunidade de poder presentar aquí o proxecto, e nada máis.